requiere que nos situemos no preciso contexto en que estamos, un contexto para nós en regresión, dígase o que se diga, non estamos saindo da crise, desde logo, xa que as condicións que se impoñen, os xestores e os cómplices do neoliberalismo, pois ameazan con convulsionar as escasas fortalezas que aínda permanecen do que se chamaba igualdade de oportunidades, ou que algúns xa chamaron estado de medio estar, en vez de estado de benestar. Estamos un permanente ataque ás condicións que protexían a clase traballadora, principalmente impoñendo, e o estamos vendo hoxe nestes días co que acontece con Grecia, unha dinámica do medo, para que aceptemos resignadamente incluso a autoexplotación. Escravos do medo, e ademais iso é así, e non só escravos do medo, sino que incluso acéptase, tolérase, o sistema tolera unha economía mergullada neste país, en todo o Estado, para que precisamente non se produza un estourido social, o necesario estourido social que se produciría de non permitir precisamente esa pequena válvula de escape. Por tanto, non hai saída posible da crise con estas recetas. Vémolo, dicímolo, co que está acontecendo coa Troika e con Grecia nestes días. Esa chantaxe, non, imposta por unha antidemocrática troika que ninguén elixiu, que quere impoñer a Grecia, sexa como sexa, un programa de recetas austericidas en vez de aliviar a situación mínimamente. E desde logo é terrible, produce pavor que sexan os chantaxistas os que falen de que Grecia pon en perigo a cohesión e a solidaridade da UE simplemente por convocar un referendo en que a cidadanía se posicione sobre si acepta ou non acepta o que lles ofrecen os chantaxistas. Ese é un contexto do medo que explica precisamente que aceptemos o que está sucedendo no país. Unha estrutura salarial a baixa. Vivimos a perda do poder adquisitivo acumulado dos salarios. Existen 11,5 millóns de horas extras non pagadas. Supoñen millóns de euros menos para as arcas públicas e a imposibilidade de crear novos postos de traballo, ao mesmo tempo que é o roubo da plusvalía, o roubo da forza do traballador e da traballadora. Existe unha diferenza de salario por hora traballada entre os de xornada completa e os contratados por hora que se achega aos 6 euros, 16,11 para os de xornada completa e 10,68 para os de contratados por hora. Aí están as estrategias da patronal. Temos unha disparidade salarial que incrementa a fenda da desigualdade sen parar. O índice Gini registrou un incremento dun 14,4%. Coñecemos o incremento da figura do falso autónomo, con carencia de dereitos e protección social. Vivimos unha fiscalidade non redistributiva, insolidaria. Só o 46,7% do PIB corresponde á renda do salario. Mentre que, curiosamente, son estas rendas do salario, as rendas da clase traballadora que sosteñen o IRPF co 85%. Vivimos un clima acentuado de desprotección social no acceso a servizos públicos, mediante o copago, educación, un incremento do 22% da carga para as familias, saúde, un 9,5%. Sumemos o pago por vivir nunha vivenda digna, o que xera en cuestión de auga, luz, gas. 38,5% dos fogares galegos non pode asumir gastos imprevistos. A tasa ROP indica un 24,3% da poboación nesa situación e 316.000 fogares galegos viven procesos de exclusión social e pobreza económica. Claro, por iso os salarios que reciben galegos e galegas, podemos dicilo a meirande parte, son salarios de pobreza, un 30% menos de 700 euros. Nun país, Galicia, en que 7.388 persoas atesoura 55% do PIB, pero curiosamente ele só contribúe nun 15% coas rendas do capital e actividades empresariais. Vivimos a combinación dun proceso de crise, de migración e retroceso demográfico sen parangón.
despido case que libre, destrucción de emprego, fai que en Galicia só traballo 36,4% da poboación, o 36,4% cando no 2007. No 2007 era 44,5%. Estamos nunha situación, polo tanto, terrible. A EPA amosa que o emprego que se crea é de moi baixa calidade. Hai máis cotizantes, pero a Seguridade Social recauda menos porque o emprego que se xera é un emprego precario. Onde había antes un traballador a tempo completo, pois agora hai dous ou máis traballadores a tempo parcial. Un tercio dos contratos que se asinan en Galicia durante un mes son inferiores a 7 días. Ese é o contexto no que vivimos, no que vive a poboación galega, que traballa e quere traballar. Desde logo, é terrible e para nós é preocupante. O noso país arrastra a destrucción de 200.000 empregos a xornada completa, se nos fixamos nas enquisas do IGE, sobre poboación ocupada entre 2009 e a actualidade. Por tanto, de que podemos presumir? De que se pode presumir cando tantos galegos e galegas viven unha situación de completo incertidume, de completa incertidume, unha situación que, se non é pola pensión dos xubilados e das xubiladas, un 26% dos fogares estaría agora mesmo debaixo da soleira da pobreza. Mantéñense por riba da soleira da pobreza grazas a esa chega que é a pensión. Esa é a situación que debuxa unha Galiza empobrecida en termos xerais. Desde logo, o único que se pode facer, entre outros moitos aspectos, aparte de mellorar, lóxicamente, todo que é a infraestructura de protección social para mellorar e avanzar, pero, lóxicamente, fala dunha política de emprego distinta, unha política de emprego activa, unha política de emprego alternativa, que permita a participación da cidadanía na actividade económica, e desde logo temos que derrogar as contrarreformas laborais, porque esas contrarreformas laborais son precisamente as que levaron desde 2007-2008 ata agora a este clima de destrucción de emprego e de aceptación resignada, porque se traballa moi ben desde arriba a través das dinámicas do medo, de empregos cada vez máis precarios, empregos cun salario cada vez máis reducido e con perda de dereitos. Estánse aceptando situacións que rozan un tipo de neoescravitude. E por iso a iniciativa que presenta AGE pois vai simplemente nesa liña, nunha liña de chamar a atención, de reprobar a fallida política de creación de emprego que está levando a cabo a Xunta de Galicia, de rectificar totalmente a política en materia de creación de emprego, por outra, de carácter alternativo, como dicíamos, que se fundamente na participación pública social, derrogar as contrarreformas laborais e crear emprego estable, digno, con dereitos. E, desde logo, instar a Xunta de Galicia que elabore de xeito participado cos sindicatos de clase e as organizacións empresariais unha estrategia de emprego que permita recuperar con urxencia os empregos perdidos desde que empezou non só a crise, senón sobre todo o recetario co que se pretendía falsamente sair da crise, que o único que fixo foi precisamente acelerar o ciclo, porque era acelerar o ciclo da pobreza, o ciclo da destrucción de emprego, o ciclo do empobrecemento xeralizado da sociedade galega. Como creo que está bastante claro, pois nada máis. Moitas grazas. Gracias, señor Ron. Turno agora para...